Xa é oficial, Mariola Sampedro é a nova alcaldesa de Ribeira tras aprobarse a moción de censura no pleno extraordinario. O Partido Popular, co apoio de concelleiros do PBBI, puxo fin ao goberno do BNG, o PSOE e o PDDI. En Ribeira aprobouse definitivamente no pleno extraordinario a moción de censura que leva semanas sendo tema de conversa entre a poboación. Desta maneira, o Partido Popular, xunto co apoio de concelleiros do PBBI, puxo fin ao mandato do tripartito conformado polo BNG, o PSOE e o PDDI, nomeando así a Mariola Sampedro como a nova alcaldesa do municipio ribeirense. Dita sesión plenaria estivo marcada por intensos argumentos políticos e referencias legais, así como tamén destacou en alza o descontento e euforia de toda a veciñanza presente, a cal conseguiu ocupar todo o espazo do auditorio, sobrepasando incluso o aforo estipulado coa súa presenza. Con isto, as intervencións comezaron a darse por parte do Partido Popular, baixo a portavoz e agora alcaldesa Mariola Sampedro, quen defendeu, en primeiro lugar, que esta moción de censura non se daba por razóns persoais nin partidistas, senón polo benestar do pobo ribeirense. Asegurou que a súa maneira de facer política distaba moito a doutros partidos. A nosa maneira de facer política non pasa nin pola confrontación nin polo egoísmo. A nosa idea de facer política baséase na escoita diaria, en saber o que necesitan todos os nosos veciños e en tratar de darlles solución. Sempre vin a política como un férreo compromiso co servicio público, un traballo incansable no que os veciños son o principio e o fin da historia. Gobernar Ribeira é ter o timón entre as mans, sabendo que cada veciña e cada veciño forman parte desta tripulación, que cada decisión, cada proxecto e cada paso adiante dependen da colaboración de todos. Os que somos de Ribeira sabemos da importancia do traballo en equipo e da necesidade de confiar os uns nos outros para afrontar as mareas máis difíciles. E se algo temos os ribeirenses é fortaleza, é orgullo e é corazón. A política hai que vir sempre, absolutamente sempre, a servir. E ter claro que a nosa finalidade como políticos é axudar aos nosos veciños. Porque a política, cando se fai con vocación e amor pola xente, é sin dúbida a ferramenta máis poderosa para construir unha Ribeira de esperanza e de futuro. E ese futuro só vai a ter sentido se non deixamos a ninguén atrás. Traballarei por unha Ribeira de progreso, de oportunidades, onde sexa un orgullo nacer e crecer, pero tamén poder envellecer nas mellores condicións. Unha Ribeira que conte con servicios de calidade, desde a cuna ata a vellez. Unha Ribeira na que os xóvenes saiban que terán oportunidades para quedarse, para estudiar, para emprender e para traballar. Unha Ribeira que apostará por eles, non só con palabras, senón con feitos. Pero falar de Ribeira é algo máis que falar de obras, de servicios e de proxectos. Falar de mellorar o futuro de Ribeira é darlle sentido a vivir aquí. É facer do noso concello un lugar onde cada persona sinta que a súa vida pode crecer, que o seu esforzo vale a pena e que a súa voz conta. Eu quero que todos e cada un de vós saibades que sodes así de importantes para min. Pola contra, tomou o relevo o alcalde saínte do BNG, Luís Pérez, dando a lugar un discurso no que salientou que as razóns partidistas foron as que levaron ao Partido Popular a presentar a moción de censura, xa que, segundo el, non había ningunha para levala a cabo. Así mesmo, sacou a flote como ese acto se estaba dando a raíz de, segundo el, coaccións e traizóns. Neses rostros, gárdase a corrupción, os corruptores que conseguiron facer unha moción de censura que non se sustenta en ningún motivo obxectivo. E ademais, o que é peor na política, que é que esta moción de censura se suscribiu baixo coaccións a concelleiros desta corporación municipal a moitos intereses particulares. O alcalde saínte expuxo que unha enquisa realizada á poboación na que se vía o descenso de votos ao PP e ao PBBI e a existencia de audios nos que se mostraba un intento de soborno por parte de altos cargos para que o PBBI non asinase acordo co BNG foron os dous desencadeantes principais que dirixiron esta moción de censura. Hai uns cantos meses, cando aquí algún partido presente encarga unha enquisa que deixou as cousas moi claras.
esa enquisa, que vostede tamén coñece, pois daba unha forte subida para o Bloque Nacionalista Galego e daba unha baixada tanto para o Partido Popular como o Partido Barbanza Independente. E aí, señores e señoras, empezaron os nervios, señora San Pedro. Empezaron os nervios. Empezaron a decatarse. Empezaron a decatarse de que que a xente estaba notando ese cambio e, sobre todo, algo non menos importante, que a xente estaba contenta co goberno en moitos anos. Iso é o que se empezaron a decatar. E a partir de aí empezaron os movementos, primeiro máis distantes, pero despois xa máis próximos, incluso chegando pois, a esas comidas ou esas quedadas en concellos limítrofes e tamén aquí no concello de Ribeira. O segundo desencadenante xa o comentaban os señores Mariño ou Abraldes no ano 2023. Eran eles dous os que dicían que había ofertas económicas en riba da mesa para impedir un acordo de investidura co Bloque Nacionalista Galego. Eu quero lembrar que foi o señor Abraldes o que fachendeaba de incluso ter audios do señor Diego Calvo ofrecéndolle cartos e prebendas para rachar con ese acordo. Por ende, e como era previsible, volveu a sair á luz a polémica que envolveu a Ribeira este verán coas súas festas, poñendo sobre a mesa que todo foi orquestado polos mesmos que presentaron a moción. Pérez Barral acabou a súa intervención destacando a falta de propostas ou actuacións que levará a cabo a partir de agora o Partido Popular, así como tamén explicou os sobrecustos que tiveron certas actuacións nun pasado ou a mala xestión coa gasoliñeira de Xarás. Evidentemente xa non vou falar da súa estrela. A magnífica xestión que fixeron á fronte da gasolineira, concedendo unha licenza ilegal que nos pode valer a todos os ribeirenses 2 millóns de euros. 2 millóns de euros. Eu pregúntolle, señora San Pedro, quen vai pagar esa responsabilidade patrimonial se lle cae ao Concello de Ribeira? O señor que está sentado na quinta fila? O señor Ruiz Rivas? Ou todos os ribeirenses? Porque o que hoxe estamos aquí falando, eu xa llo digo, o BNG vai se esforzar por que paguen esa sanción os responsables, os membros do Partido Popular que asinaron no seu día esa licenza. Por ende, tomaron a palabra os concelleiros non adscritos, Tania Redondo e Juan Luis Furones, quenes resaltaron a importancia dos agradecementos e, sobre todo, de cumprir coa palabra e ser leal. As tres formacións que obtivemos daquela concelleiros pusímonos de acordo para formar un goberno nun acordo que se fixo público e que todo o mundo ten a disposición e que o temos aquí. Baixo unhas cuantas premisas. As primeiras eran cambios na organización da cidade, non apoiar cortixos nin pleitesías, non vender os dereitos como se foran favores. E, sobre todo, manter a lealtade nas nosas palabras. Así mesmo, no seu discurso, Furones resaltou que Ribeira amosou cambios positivos nestes últimos anos impulsados polo agora anterior goberno local. Da mesma maneira, tomou a palabra o portavoz do PSOE, Francisco Suárez Puerta, que durante a súa intervención apoiou o que dixo o alcalde saínte en varios aspectos, como os acordos económicos ofrecidos no 2023 ao PBBI para non pactar co BNG. No pleno extraordinario, os principais dardos por parte do goberno derrogado e do público foron dirixidos a Vicente Mariño, líder do PBBI, quen foi interrompido en moitas ocasións por parte da veciñanza baixo os gritos de traidor ou de Judas. A pesar diso, Mariño seguiu con firmeza a súa intervención, acusando ao Bloque Nacionalista Galego de gobernar de maneira unilateral e incumprir certos compromisos políticos. Las matemáticas eran claras. 5 concejales del Partido Avanza Independiente, 5 concejales del BNG, bueno, y un concejal del Partido Socialista. Eso significa un gobierno de coalición, señores. Les recuerdo
Por tanto, que si el BNG accedió a la alcaldía de Ribeira fue gracias al apoyo del partido Barbanza Independiente. Señores del BNG, unas palabras que se repetían mucho en este pacto que firmamos en su día y que mi compañero de la izquierda mostraba eran consenso, diálogo y transparencia. Precisamente lo que ha faltado estos 2 años y se ha intensificado en los últimos meses. Señor Pérez Barral, ustedes han actuado de manera unilateral y recuerdan que se gobierna para el conjunto de la ciudadanía de Ribeira y que por lo tanto se deben tener en cuenta todas las ideologías y todas las sensibilidades. Fueron ustedes del BNG los que han desestabilizado el gobierno municipal. Sí, sí. Resulta bochornoso que se nos acuse de motivaciones partidistas y particulares, cuando en realidad son ustedes los que nos han actuado, son ustedes los del BNG desde los que han faltado a la verdad desde el minuto 1. Y repito, para que se oiga claro, es el BNG quien pone fin a este gobierno por incumplimiento del acuerdo. A continuación, tras as novas intervencións por parte de Luís Pérez e Mariola Sampedro, procedeuse á votación, na que os resultados foron claros. 13 concelleiros a favor da moción e 8 en contra, proclamando así a nova rexedora, quen asumiu o cargo entre aplausos dunha parte do público e recibindo así o bastón de mando da man de Luís Pérez Barral. O segundo que vos quero decir é que non hai honra máis grande que ser a primeira alcaldesa do sitio no que naces. É que non hai responsabilidade máis grande que servir a todas as miñas veciñas e a todos os meus veciños. O de hoxe non é un día para grandes discursos, pero sí quero adquirir un compromiso con todos vós. Un compromiso baseado nos principios que aprendín desde moi pequena da xente que inculcou en min o amor por Ribeira. Primeiro os meus avós e despois os meus pais. Un compromiso no que a lealdade, o traballo e o esforzo estarán desde o primeiro ata o último día. E no que si irei gobernar desde o respeto, desde a educación e desde a honestidade. Mariola Sampedro e o seu equipo terán agora menos de 2 anos de mandato antes das próximas eleccións municipais, cunha axenda marcada de retos e altas expectativas por parte da veciñanza. A nova alcaldesa comprometeuse a traballar con transparencia e diálogo, mentres que a oposición advertiu que exercerá unha vixilancia constante para garantir que os compromisos adquiridos se leven a cabo con responsabilidade.